chamaban o cura, puñan a santa unción, houve xente que a mellor pusérmola 2 ou 3 veces, porque non tiñan a hora cumprida, non iban. Pero, bueno, mira, está mi doentiño, por chamar o cura, que poña a santa unción, era o médico que buscaban. A santa unción xa para que fosen. Si alguén tiña moitos dolores ou así, que remedio, sabe? Pois aguantábamos. Que remedio tiña. Porque Meciñas non, e alá ervas. puñan unhas meciñas de ervas ou do que fose. Era como cando doían as muelas, fumar un cigarro. Ou meterla ao aguardiente. Mira o cigarro que coño le podía facer ao dolor da muela. Pois eso era, bueno, pois era o remedio que había. Antes, encima doían as muelas moito a xente. Sacar era... Eu ainda fui a sacar algunha aí ao barrio e non sei como non se infectaba un máis, porque encima nin desinfectaban os cacharros, bebíase polo mesmo vaso e se te sobraba agua a ti bebías. E así un montón de porquerías. E bueno, e se tiñas dolores, pois ou le metían... Buscaban maneira de le meter cualquiera cousa a ver se non te doían, mas non de tomar nada, nin eso, algunhas aspirinas algunha vez. Outro medicamento, parece que non había así, que tivese dolores, pois aguantase. E quen sacaba as muelas? O boticario? Viña aí unha Lubián, onde iba ao barrio, non sei se era de Lubián ou onde era, e xa digo, sacábale sin desinfestar nin co mesmo cachivache, ya bebías agua do mesmo vaso todo o mundo, que isto xa hai moitos anos tamén que foi, porque foi cando empecé a sacar as primeiras e xa nem me acordo. Mas sacar non se sacaban, e a doer doían un montón, e buscaban, pois eso, meterle... Hasta decían que se estaban furadas meterlo en área de sal. Non sei, eu non la metí nunca. E bueno, así, máis ou menos, era co que se podía calmar un dolor ou se te doía noutro sitio, pois con ervas ou con, eu que sei.